Así comeza o videoxogo Ponte Beteri, un proxecto marcado no 850 aniversario da concesión do foro a Pontevedra e que permite aos veciños da Boa Vila visitar as rúas da cidade do século XII. É un xogo que está pensado para unha cidade que se percorre peonilmente, está pensada para andar e que mellor maneira de percorrer a cidade que xogando. É un xogo onde ti percorres a cidade, unha cidade do século XXI, por rúas do século XXI, pero que virtualmente te estás percorrendo unha cidade do século XII. Hai un personaxe que guía todo este entramado e o xogo, que é o Lorichol, que é un personaxe xenuinamente pontevedrés, e hai unhas tramas que ao final hai que solucionar un misterio. Este videoxogo propón un roteiro circular pola cidade. Está ambientado en 6 escenarios. Cada un deles correspóndese cunha cofraría. O obxectivo é que os xogadores superen cada un dos minixogos ata conseguir a concesión do foro para Pontevedra. O roteiro consiste en ir indo polas confrarías que están dispostas por Pontevedra e que están baseadas nas confrarías reais que había na Idade Media en Pontevedra. Por exemplo, aquí que estamos na Praza de Ferraría estaría a confraría dos ferreiros. Cada confraría ten un minixogo asociado. Entón, cada confraría ten un personaxe tamén, pero despois tamén te podes ir atopando veciños que che van contando máis sobre o que está sucedendo en Pontevedra, pero son opcionais. Os confrades, digamos que sí que son necesarios para completar todo o xogo. Ponte Beteri foi deseñado e desenvolvido polo Grupo de Innovación Docente da Universidade de Vigo. Está pensado para todo tipo de idades. É interesante tanto para unha poboación máis adulta como para nenos, porque inclúe personaxes moi vistosos que teñen que vante levando a través da historia de Pontevedra. Ti, o personaxe principal, ou seja, o xogador, encarna un peregrino que chega a Pontevedra e se ve envolto neste misterio, non? Entón ten que resolver todo este misterio coa axuda de Lorichol, máis ou menos, mentre xoga minixogos. Así que, esperemos que lles guste e que disfruten da aplicación, non? Unha maneira diferente de coñecer a historia da nosa cidade e que xa está dispoñible na Play Store.